Vou ler un anaco do meu primeiro libro que se titula Memorias dun raposo, pertencente ao capítulo onde se conta un día de excursión de toda a familia Alfonso. Eu, desde que me sacudín un pouco, sentei en riba dunhas follas ao pé dun piñeiro. Debín sentar na porta dunha rateira que ao pouco sinto que un rato se me mete polo cu arriba e que se pon a correr por dentro das miñas tripas. De arriba para baixo, de abaixo para arriba. Ai ratiño, sae. Ai rato, sae. Ai desgraciado, sae. Nada. Non só non me obedecía, senón que falou e dixo: se non me levas ao picato do pombeiro, non saio. Xa tiñamos que volver aló e propuxenlle á familia saír canto antes. Fixemos a viaxe de volta de noite. Toda a noite andando polo camiño vello que ven ao son do río. Cando chegamos ao pombeiro xa amencía. Ala ratiño, que xa estamos no pombeiro. Non, este non é o picato do pombeiro. Vai máis arriba que hai outro penedo máis alto. Subín entón máis arriba ata outro penacho máis alto. Ala rato, sae, que xa estamos no picato do pombeiro. Non, este non é, que hai outro penedo máis alto. Quedaba outro, era verdade, e ata ali fun. É este rato, si, este é o picato do pombeiro. E saiu de min, do quente, e aganchou lixeiro polo penacho aquel ata o bico do pico daquela maxestosa penedía. Toda a noite andando por mor dun rato, e a fame que tiñamos. Non nos fixo falta falar para poñernos de acordo todos os irmáns e botamos tras do rato. Pero non era nada doado, ningún de nós daba chegado ata onde estaba. Entón, ideamos poñernos uns da cabalo dos outros para entre todos facerlle a festa ao rato. Debaixo de todo puxen meu, e logo, un a un, todos os irmáns ata que lle tocou a Mariquiña, que se puxo en riba de todos, e xa lle chegaba coa pouta ao rato. Pero o rato falou: ei, que baixo é que me meto polo cudo que está debaixo. Era eu. Entroume polo corpo un formigo, encollínme, retorcínme, aperteime ata que escangallei toda a torre de raposos que fixeramos. O que menos rompeu deixou ali os fociños, outros o rabo, ou as costelas, as pernas, os dentes. Entre todos non dábamos un raposo como é debido.